Estás pensando en retornar a Galicia ou xa estás de volta? Entón, debes coñecer a Oficina de Retorno da Xunta, porque fará a túa volta máis fácil axudándoche con todo o que precises. Sí, con todo! Teñen axudas económicas para estudos, para traballo, para emprender, información tributaria, axuda con tarefas administrativas e moito máis. Dígocho eu, que volvín de Canadá a Santiago e déronme unha axuda económica para emprender e asesoramento continuado para a miña empresa. Se ti tamén queres beneficiarte deste servizo, a Oficina de Retorno está aberta todo o ano en 5 cidades de Galicia. Pero se non podes ir, tranquilo, porque este ano 2024 a Xunta de Galicia sorprendeunos cunha idea innovadora. Montamos unha oficina móvil! Esta oficina irá percorrendo todos os concellos de Galicia para estar perto de ti e facer que a volta a casa sexa a túa mellor decisión. Ola, que tal estades? Boas tardes, benvidas e benvidos a esta nova sesión do curso da aula de Lingua e Cultura Galega. Precisamente hoxe estreamos sesión 16, polo tanto xa hai uns días que pasamos esta metade do curso, así que hoxe traémosvos material, coñecementos novos sobre lingua e cultura galegas. Por iso estaremos, como xa sabedes, esta primeira hora onde falarei eu, podedes comunicarvos conmigo a través do chat, e na segunda hora xa teredes vos moita máis presenza e protagonismo, poderedes deixar as vosas intervencións aí no chat durante esta primeira hora, tamén durante a segunda, para que as traíamos aquí e as poñamos en coñecemento de todas as persoas que estamos aquí. Grazas unha tarde máis por acompañarnos e por acompañarme especialmente, e hoxe, aparte de preguntarvos, como sempre, que como vos vai, que como ides, podedes aproveitar para contarmo a través do chat, que ademais aproveito para dicirvos que nunca vos animades a facerme aí grandes intervencións, non, lingüísticas, entón a ver se hoxe é o día. Aparte de preguntarvos como ides, como levades a semana, que tal vos foi dende a semana pasada, que tivemos aquí con nós a Rosalía Morlán, seguro que vos lembrades. Aparte disto, quero lembrarvos, como sempre, que tedes na web de Aula Galicia Aberta, no curso do 2024, os materiais pensados para a sesión de hoxe. Repito que sesión 16, que se corresponde coa lección 15, se non me equivoco. Xa sabedes que sempre teño dúbidas porque imos unha por detrás, van descompensadas as sesións coas leccións debido ao inicio do curso. Lembradevos que foi o día da presentación. Con todo, hoxe imos falar sobre os oficios. Seguro que algunhas de vos ou algúns de vos xa coñecedes moitos dos oficios dos que imos falar esta tarde aquí, pero aparte de deixarvos vocabulario, tamén falaremos sobre esta historia dos oficios, sobre as historias dos oficios, sobre as tradicións que están ligadas, vencelladas, de algún xeito aos oficios tradicionais e, ademais, aproveitaremos para deixarvos novos recursos, novos materiais, onde poderedes seguir profundando ou seguir aprendendo sobre, neste caso, os oficios. Como sabedes, nos materiais descargables tedes un PDF no que sempre hai unha introducción referida ao vocabulario, o vocabulario do que se trata na clase na primeira hora, neste caso tamén segue a ser así, tedes unha páxina de vocabulario, despois tedes nocións gramaticais das que tamén falaremos aquí, e por último tedes sempre un apartado que incido moito nel, pero porque me parece moi relevante, tedes un apartado de ligazóns de interese, de webs, de links de páxinas webs, onde podedes ir para obter máis información sobre algo. Neste caso, as que vos deixamos, creo que imos pasar por elas tamén ao longo da sesión, pero aproveitade para mergullarvos nelas e para ver o que vos poden achegar cada unha delas, non só o mellor en relación cos oficios neste caso, senón o mellor con outras cuestións tamén das que xa falamos en sesións anteriores. Fixadevos que, ao final, os contidos deste curso, en gran medida, son acumulativos, no sentido de que, sobre todo que se trata sobre todo que ten que ver con contidos gramaticais, con contidos exclusivamente, se queredes, lingüísticos, é un coñecemento acumulativo. É dicir,
un coñecemento anterior, sérvenos para apoiar nel, se queredes, un coñecemento posterior. E o mesmo acontece coa cultura, coas nocións de cultura das que imos tratando aquí, moitas veces unhas están interrelacionadas coas outras. En este caso, os oficios pode ou non que teñan interrelación con cousas das que xa falamos. Para comezar, imos pasar brevemente por esta imaxe, que é unha imaxe de vocabulario sobre os oficios, e aquí tedes algunhas profesións, non? Que son típicas ou comuns no noso día a día, no mundo de hoxe, se queredes, e debaixo delas, debaixo destes debuxos, destas viñetas, tedes a palabra en galego para designar o oficio en cuestión. Aquí tedes dende electricista ata garda de seguridade, carteira, recepcionista, estou lendo en orde, coidador ou coidadora, limpador ou limpadora, albanel, mestre ou mestra, doutor, doutora, enfermeiro, enfermeira, abogada, abogado, ao revés está, abogado, abogada, mecánico, mecánica, panadeiro, panadeira, carpinteiro, carpinteira, pintor, pintora, funcionario, funcionaria, modista e modisto, peiteador, peiteadora. Fixádevos que sobre isto xa falamos nalgunha sesión anterior, desculpade, que fixádevos neste caso, a parte de no vocabulario dos oficios, se alguén ten algunha dúbida, porque os debuxos poden resultar non moi clarificadores, pouco clarificadores en algún caso, se queredes, se alguén ten algunha dúbida, imos falar agora tamén de recursos lexicográficos onde podedes resolvelas. Con todo, se tedes dúbidas agora, o recurso lexicográfico que máis tedes a man son eu, aínda que non sexa o mellor tan interesante como o buscatermos ou o digalego dos que falaremos a continuación, igual vos podo resolver calquera dúbida que teñades. Con todo, imos falar agora destes outros dous recursos que seguro que xa coñecedes. Fixádevos, polo tanto, a parte de ver como se relaciona a imaxe, non, co contido gramatical de baixo, é dicir, a que se refire unha persoa garda de seguridade, se alguén ten dúbidas, fixádevos como se forman os femininos neste caso. Na maioría das ocasións, dos exemplos que temos aquí, o feminino fórmase a través da sufixación, que é a sufixación? Pois este engadido dunha letra ou de varias letras ao final dunha palabra. Neste caso, para formar o feminino destes oficios que temos nesta diapositiva, case en todos, diría que no 100%, o feminino destas palabras faise cambiando, mudando o polo a, ou o a polo o, se está en feminino e queremos pasar a masculino. Esta forma de flexión de xénero, da que creo que xa falamos nalgúnha sesión anterior, é unha das máis comuns en lingua galega. Con todo, xa sabedes, lembrádevos, remítovos de novo a eses materiais descargables e tamén, por que non, os vídeos que quedan na páxina web pendurados. Lembrádevos que hai outras formas, hai outros modos de facer flexión de xénero. Igual que é importante a flexión de xénero, sería importante a flexión de número. Normalmente, para formar plurais, adoitamos resolver rapidamente engadindo un S. Sobre isto tamén temos falado algunha vez. Pero non sempre é así. Algúnas veces, esta sufixación en S require de algunhas outras ferramentas a maiores. Precisamente hoxe imos falar de ferramentas, fixádevos. Como vos dicía que tiñamos ferramentas lexicográficas ao noso dispor para consultar as posibles dúbidas que teñamos sobre os oficios, por exemplo, ou sobre calquera outra palabra, propóñovos que vos lembredes destas dúas ferramentas lexicográficas que son tanto o buscatermos como o digalego. No caso do digalego, creo que xa falamos abondo sobre el, creo que tamén o mencionamos cando falamos do portal das palabras, cando falamos tamén do dicionario da Real Academia Galega, lembradevos tamén destas outras ferramentas lexicográficas ou destes outros dicionarios, se queredes, pero non profundamos ou non falamos ou non vimos, se queredes, este buscatermos. O buscatermos, fixadevos que imos entrar nel agora mesmo. O buscatermos é unha ferramenta do Servizo de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela, unha ferramenta lexicográfica, penso, dende o meu punto de vista, maravillosa. Dende a universidade tamén se fan cousas moi interesantes que chegan non ao común da
cidadanía, aínda que ás veces nos pareza que non é así, pois en materia lexicográfica e tamén de difusión e de normalización do idioma galego, as universidades galegas, nomeadamente a Universidade de Santiago de Compostela en especial, é un motor fundamental para este propósito. Entón, con esta necesidade moitas veces de resolver dúbidas nos tecnolectos, tamén no idioma galego en xeral, nace o Buscatermos. Que é o Buscatermos? Pois non é máis nin menos que un dicionario, unha ferramenta lexicográfica que nos vai permitir facer procuras, facer buscas de palabras coas que temos dúbidas léxicas ou dúbidas gramaticais, se queredes. Cale, diredes vos, vaya Noelia, vaya novidade nos tras hoxe, outro dicionario máis. Non é só iso. É un dicionario que nos permite, por exemplo, acceder, non quería facervos spoiler, que nos permite acceder, por exemplo, á forma correcta dunha palabra coa que temos dúbidas. Por exemplo, hoxe imos falar de profesións e ocórreseme buscar a palabra cincel. Cincel, que seguro que no voso idioma sabedes a que me estou referindo, resulta que se facemos unha busca no Buscatermos, dinnos que os resultados dinnos que en galego non se utiliza cincel, senón que se di algo así como cicel. Non sei, algo así non, dice cicel. Ademais, este dicionario vedes que non ten a apariencia, se queredes, dos dicionarios tradicionais ou destes outros dicionarios dos que falamos aquí moitos días atrás, senón que ten outras características diferentes. Repito que este Buscatermos está máis pensado para buscas precisas, ou mellor máis en tecnolectos, é dicir, cando falamos de xergas ou argots máis profesionais ou máis específicos. En este caso, esta primeira opción que nos hai aquí, este cicel pertencería a unha área industrial, serían sectores industriais e danos unhas equivalencias, neste caso, en español e en inglés. O de español sería o cincel, que eu busquei nun primeiro momento como lema, e o Buscatermos remíteme á palabra cicel. Se facemos, se clicamos sobre isto, dannos información do concepto. E aquí tedes unha definición que podemos ver se achega ou se asemella ou se é a que estamos buscando relacionada con o noso termo. Neste caso, dinos como definición que se trataría dunha ferramenta de aceiro, de bronce ou de marfil cun dos extremos rematado en punta no cortante que se emprega para realizar ornamentacións artísticas delicadas sobre coiro. Bueno, eu non estaba pensando exactamente en só coiro, pero digamos que ao mellor podemos ver a definición noutra área. Por exemplo, se vemos a definición en nunha área xeral, seguro que ao mellor pode cambiar. Fixadevos que aquí directamente nos remite ao Dicionario da Real Academia Galega, onde imos atopar unha definición máis generalista, e se facemos clic neste cicel de área arquitectura, enxeñaría e construción, que é precisamente a que eu me estaba a referir nun primeiro momento, o que nos volve a dicir é, perdón, que me perdín, se lle facemos clic aquí, o que nos remite é o Dicionario Visual Multimedia da Construción, que nos dará, polo tanto, moita máis información acerca desta ferramenta. Sobre esta ferramenta, sobre os ciceis, imos falar hoxe relacionadas cos oficios, en concreto cos oficios co oficio da canteiría. Pero vaya, volvendo ao que nos trouxo aquí, que era a utilización deste Buscatermos. Interésame que saibades que é unha ferramenta diferente, unha opción lexicográfica diferente, que difire, polo tanto, das que xa vistedes ata agora, e que vos pode resolver estas dúbidas que podedes ter con castelanismos. Por exemplo, se falamos de oficios, que é do que imos falar hoxe, eu podo dicir que son profesora. Se busco a palabra profesora, non vai pasar nada, porque profesora dice igual tanto en castelán como en galego, pero se busco maestra,
probablemente o que nos dea de solución é unha forma galega. É dicir, maestra non está aceptado dentro do dicionario da Real Academia Galega, polo tanto, non o ides atopar nin no dicionario da Real Academia Galega, nin o ides atopar tampouco quedei en branco, nas outras ferramentas lexicográficas das que xa vos falamos, como, por exemplo, pode ser o portal das palabras, agora sí que recuperei, e o que vos di aquí o buscatermos é que se debe utilizar mestre ou mestra. A mestre ou mestra sería aquí na área da psicoloxía ou da educación, nomeadamente, e tamén podería ser na área da arquitectura, da enxeñaría ou da construción. Non é o mesmo unha mestra de universidade, por exemplo, ou de ensino secundario, que unha mestra canteira, por exemplo, un mestre canteiro. Tedes aquí outras opcións, como pode ser esta chave mestra, que sería esa chave que abre todas as portas dun lugar, ou estación mestra, ou franquía principal. Estas xa vedes que se asemellan menos ou que coinciden menos con este lema que eu busquei ao principio. Que nos di esa semellanza ou esa idoneidade para o concepto, para o lema que buscamos ao comezo? Estas estrelas que tedes por aquí. Vede que esta é a acepción que máis nos ven a conto con relación a esta procura. Esta xa non sería tan clara, esta sería moi clara, pero no caso de que nos referiramos a unha armela mestra, falando de arquitectura, de enxeñaría e de construción, e ides vendo pola puntuación en estrelas cal sería a vosa búsqueda preferida, o voso resultado preferido. Repito, o buscatermos está igual máis pensado para vocabulario específico de profesións, de oficios e demais, para esas palabras propias dos tecnolectos, das xergas propias dos oficios, por exemplo, ou dos campos de investigación. Está máis pensado para iso que para vocabulario en xeral, pero con todo resolvevos perfectamente ou mellor que perfectamente calquera dúbida que teñades en relación con palabras e como se dirían neste caso en galego. Por que vos lo traemos aquí? Pois porque como persoas que normalmente non tedes o galego como L1, como lingua primeira, seguramente, igual que nos pasa ás persoas que vivimos en Galicia, seguramente teñades moitas dúbidas alrededor sobre como se escriben algunhas palabras. E vou aproveitar para ensinarvos o caso do que falamos outro día, non sei se vou quedar un pouco mal, exacto, aquí o temos, bingo, das sentadillas, que creo que falamos outro día sobre elas. Non sei se foi, igual estou confundindo aulas, se non foi nesta aula, senón noutra aula de galego. O caso é que estábamos falando nunha aula sobre deporte, sobre adestramento e demais, e decían as persoas, aí a dúbida, de que o alumnado dicía que non sabía como se dicía sentadilla en galego. E aparte de que hai un vídeo maravilloso, como sempre, destes do Digo eu, onde nos explican todos estes vocabularios novos ou en tendencia dos que podemos necesitar, tamén tedes o buscatermos, que seguro que vos fai unha búsqueda moito máis sinxela que buscalo na totalidade da web. Polo tanto, quedademos con que sentadilla dice en galego agachamento. Ben, ou tamén podedes decir anicamento, se estades buscando unha vertente máis lusista, lusófona da palabra. Imos seguir, polo tanto, con esta presentación de hoxe. A parte do buscatermos, que acabamos de ver para que vos serve, para que nos serve, temos o digalego. Sobre o digalego xa falamos nalgúna outra ocasión, polo tanto, creo que non fai falta que pasemos por el e podemos ir directamente a falar máis propiamente do vocabulario relacionado e das necesidades gramaticais relacionadas cos oficios. Cando falamos de oficios, cando desenvolvemos, un oficio, o que facemos é cubrir unha necesidade, non? É dicir, os oficios están pensados para que as persoas cubran as necesidades pois delas mesmas ou de outras persoas. A través dos oficios podemos facer a vida da sociedade en xeral pois máis fácil, non? Os oficios axúdannos a que poidamos vivir de xeito máis cómodo en moitas ocasións. Polo tanto, moitas veces os oficios utilízanse ou necesítase falar da necesidade, non? Necesitamos moitas veces expresar necesidade. E como expresamos necesidade en galego? Como dicimos que necesitamos algo?
Pois neste caso traémosvos dúas formas. Podemos facelo desta primeira que tedes aquí no cadro, na parte da esquerda, que se faría con necesitar, verbo necesitar, máis infinitivo. O verbo necesitar conxúgase, polo tanto, lembrádevos de todos os apuntes ou os apuntamentos sobre conxugacións dos que xa falamos aquí. Remítovos, se non o tedes aínda claro, os materiais descargables, onde podedes acceder ao longo destas 16 sesións, podedes acceder ao presente indicativo, ao futuro máis o pretérito, que son os 3 tempos que demos ata o de agora, e vedes aí como se conxugan. Polo tanto, deberíades neste punto do curso deberíades poder conxugar este verbo necesitar nestes 3 tempos verbais dos que xa falamos. Polo tanto, esta primeira forma de expresar necesidade faríase co verbo necesitar, conxugando máis o infinitivo. Un exemplo, pois sería este que tedes aquí. Necesito poñerlles unhas solas novas aos zapatos. Lembrádevos, neste caso, este infinitivo sería o infinitivo poñer, pero fixadevos que leva consigo un pronome átono, lles, dos que xa falamos tamén en sesións anteriores. Neste caso, este pronome átono vai nunha posición típica, que é a de ir xunto co verbo, pegado, anexado, se queredes, a esta forma verbal, a este infinitivo, e o que di o enunciado é que necesito poñerlle unhas solas novas aos zapatos. Que son as solas novas? Pois as solas son, para que apuntedes aí nesa parte de anotacións persoais do material descargable, as solas dos zapatos son a parte que vai contra o chan, é dicir, esa parte plana ou non do calzado que utilizamos que toca directamente co chan. Xa sabedes que poden ser de múltiples formas e que, ademais, moitas veces podemos cambialas. Outra forma de expresar necesidade que temos aquí tamén nesta diapositiva, pois temos necesitar que máis presente de subxuntivo. O presente de subxuntivo aínda non o vimos como tal, pero farémolo nas sesións vindeiras, pero lembradevos que sería esta segunda forma de expresar necesidade. Necesito que máis presente de subxuntivo. Por suposto, este verbo necesitar conxúgase, igual que acontecía no caso de arriba. Neste caso teríamos un exemplo, que é o que tedes aquí á man dereita, que sería, necesitades que o canteiro vos faga unhas pedras para esa esquina. Estamos hoxe moi metidas nos oficios, que se zapateiros, que se canteiros e que se cicéis, ides sair hoxe con un montón de ganas de traballar, xa veredes. Ben, seguimos, polo tanto, falando doutras partículas que nos serven ou que nos van a axudar para falar de oficios. Ou, ao mellor, non é que nos vayan a axudar, pero sí que as necesitamos moitas veces se queremos falar de oficios. De que estou falando? Dos interrogativos. Os interrogativos, obviamente, como seguro que xa estades a pensar, non nos serven única e exclusivamente, non estou nada fina hoxe na dicción, desculpádeme. Os interrogativos non serven exclusivamente para falar de oficios, obviamente, pero sí que nos van a axudar para introducir moitas veces temas relacionados cos oficios ou para obter información relacionada cos oficios. Ao final, os pronomes interrogativos, nun primeiro momento, co que nos van a axudar é con esta necesidade, aludindo á diapositiva anterior, con esta necesidade ou con esta inquedanza de saber algo, sobre outra cousa, preguntar por algo. Lembradevos, ademais, que no caso dos pronomes interrogativos, en galego, ningún leva acento. Xa sabedes que, ao mellor, nas vosas linguas sí que se adoitan acentuar os interrogativos, pero no caso do galego non acentuamos ningún. Polo tanto, aínda que teñamos un que interrogativo, non o imos acentuar. Neste caso, os interrogativos que tedes aquí serían este que ou cal e cales, ningún dos tres levaría acento e o primeiro, o que, empregámolo en preguntas abertas ou
ou sen referencia a un substantivo en concreto. E que dicides, que podemos dicir aquí? Pois que o que é un dos pronomes interrogativos que máis utilizamos. Seguro que xa o facedes a miúdo para facer as vosas propias producións en galego, seguro que se estades cumprindo con esa parte do trato deste curso, seguro que xa estades practicando coas vosas persoas de confianza enunciados en galego, e seguro que utilizades o que dádevos como apuntamento gramatical en que o empregamos para preguntas abertas, con ou sen referencias a un substantivo en concreto. Exemplos, o que temos á dereita. Que che gustaría ser de maior, ligado con este tema dos oficios do que estamos a falar hoxe? Ou que queres que che regale polo teu aniversario? Sería outro dos exemplos que podemos facer con que. Outro dos pronomes interrogativos sería cal ou cales. Cal en singular e cales en plural. Lembro unha vez máis, seguro que vos entran moitísimas ganas de meterlle un acento tanto a cal como a cales, polo que sexa. No caso do galego, non necesitamos poñerlle acento a ningún dos dous. Cando utilizamos cal ou cales? Utilizámolos cando preguntamos por algo ou por alguén dentro dun conxunto, normalmente para propoñer unha escolla ou unha exclusión, é dicir, se temos que escoller entre varios elementos ou se temos que escoller un e excluir outros. Exemplos con cal ou con cales? Destes traballos que che digo, cal prefires facer? De todos estes traballos que vos vou ensinar hoxe ao longo desta presentación, cal ou cales preferides facer? Obviamente, e como sempre, estes exemplos non son pechados, é dicir, podedes facer infinitas creacións lingüísticas con estes pronomes interrogativos. Así que vouvos animar a que aproveitedes estes minutos nos que eu estou aquí pasando diapositivas para, aparte de escoitarme, ideme escribindo polo chat sobre os vosos oficios. Dicideme a que vos dedicades, por exemplo, ou se tedes un oficio concreto moi específico do que queirades falar, ou ao mellor un oficio descoñecido en Galicia, ou o que queirades, vaya, sodes calquera discurso sobre calquera cousa é benvido. Lembradevos de facelo en galego e así aproveitamos para seguir aprendendo. Seguimos falando sobre interrogativos e temos aquí máis pronomes interrogativos. Digamos que nun primeiro momento, na diapositiva anterior, tiñamos como os interrogativos máis famosos, os influencers dos interrogativos, se queredes, e agora temos pois os menos famosos, pero que tamén, como son interrogativos, ao final son unha categoría recoñecidísima, tamén vos van resoar moito ou tamén os ides estar a utilizar xa no cotiá, ao longo dos vosos días. Con todo, igual que acontecía cos dous grandes interrogativos anteriores, todos os que veñen nesta diapositiva tampouco se acentúan. Como regra de ouro, lembrádevos que os interrogativos en galego nunca levan acento. Polo tanto, aparte destes dous grandes interrogativos dos que acabamos de falar, temos outros como estes 6, 7 que hai aquí. Temos interrogativos para persoas, temos interrogativos para cantidades, temos interrogativos para lugares, para momentos, para modos, para motivos e para finalidades. Para cada unha destas cuestións emprégase un interrogativo diferente. Igual que acontece, é dicir, isto non é ninguna novidade, é igual que acontece en calquera lingua do mundo, que parece que eu estou contando como se estivera descubrindo, non sei, un planeta novo. Pero sí que é moi importante saber utilizar os interrogativos con cada unha destas finalidades. Por exemplo, se imos preguntar, non? Se queremos obter información sobre unha persoa ou sobre varias persoas, o pronome interrogativo que teremos que utilizar sería o quen. Quen pode facer construcións gramaticais como a que tedes aquí a seguir. Quen é a costureira? Fixadevos e aproveitades se queredes para tamén tomar nota destes oficios que saen nos exemplos. Fixadevos que antes saiu, non sei, creo que eu dixen canteiro,
creo que tamén dixen zapateiro e creo que dixen, non sei, algún outro que andaba por aquí. Neste caso, tamén vos remito a costureira, se alguén ten dúbidas, se alguén aínda non sabe o que é unha costureira ou un costureiro, non é o mesmo. Neste caso, a flexión de xénero outorgalle diferentes significados. Poderemos falar tamén sobre iso na segunda parte. Pero se alguén aínda non sabe o que é unha persoa costureira, pode ir directamente ao Buscatermos ou ao Digalego ou ao Portal das Palabras ou a calquera outro que se vos ocurra. Por certo, que creo que non o dixen ao longo destas sesións, ou si, se xa o dixen, pois ignorádeo. Igual é boa idea que estes dicionarios, os que máis vos interesen, familiarizadevos con un ou con dous en concreto. E no meu caso, eu non utilizo no día a día todos os dicionarios. Eu, sobre todo, se queredes a miña escolla, vaya. Eu, sobre todo, utilizo o Buscatermos, pois, polo meu traballo, e, sobre todo, utilizo tamén o Dicionario da Real Academia Galega, directamente. Pero hai outra xente que está máis familiarizada co Portal das Palabras. O bo de aquí, ou a idea de aquí, sería que vos familiaricedes con 2 ou con 3 ferramentas lexicográficas para que as engadades como favoritos o voso navegador e así, unha vez remate este curso, e ao mellor pasan 6, 7, 8 meses ou 6, 8 ou 15 anos e vos xurda algunha dúbida e non lembredes onde estaban todos estes materiais e esta eu gravada dándovos estes consellos, pois sempre podedes ir aos favoritos do voso navegador e consultar dende aí estas ferramentas. Digo, sobre todo, porque ao mellor para nós que vivimos en Galicia é unha ferramenta de uso común que non nos imos esquecer, non, da maioría delas, pero mellor para vos pasa un tempo e sí que o esquecedes, entón igual podedes guardalo por aí. Vaya, isto é cousa miña, Seguindo cos interrogativos, cando falamos de cantidades, podedes utilizar o interrogativo canto que ten flexión de número e de xénero, ou de xénero e de número. Canto, polo tanto, pode facerse canto cantos ou canta cantas. Cando utilizamos este interrogativo, o que queremos saber, o que queremos inferir nesa pregunta é relacionado con cantidades. Exemplos, cantos podedes facer en un día? Cantos que? Pois eu que sei, non sei, blogs de notas, por exemplo. Para lugares, para preguntar como chegar a algún lugar, fixadevos que desto xa falamos cando falamos da cidade, falamos daquel mapa, vos recomendei que fixerades tamén inferencias e preguntas con este interrogativo, así que o onde xa o coñecedes moitísimo, xa sodes bestis. Onde está o teu lagar? Neste caso, o exemplo que vos traemos aquí, e pasamos directamente ao interrogativo destinado a momentos, que sería o cando. Cando sempre nos vai a traer información, sempre nos vai a chegar información temporal de momentos. Polo tanto, podemos facer frases, oracións como a que tedes aquí. Cando me podes retellar a casa? Temos tamén interrogativos para modo, como pode ser o como traballas o ferro, por exemplo, ou tedes tamén interrogativos para motivos. Por que? Cando queremos saber algo máis sobre algo. Por que empezas os textos polo Q? Ou temos aquí outro interrogativo para finalidades, que sería o para que. Para que arrefrías o ferro? Fixadevos que todos os exemplos que tedes aquí tirados á dereita están relacionados coa temática de hoxe, precisamente cos oficios. Como sei que a vos o que máis vos gusta son estas outras cuestións máis relacionadas moitas veces coa lingua, pero máis relacionadas coa cultura, pois deixo un momento esta información máis gramatical e máis léxica e pasamos a falar, a parte de léxico e gramática, pasamos a falar sobre tamén apuntamentos sobre cultura e sobre vida en Galicia ao final. E hoxe, como imos falar dos oficios, imos falar tamén de oficios, sobre todo, que non tamén, de oficios tradicionais. Xa sabedes que, como vimos ao longo destas sesións, os oficios en Galicia ou o modo de vivir, os modos de vivir na sociedade galega estiveron históricamente e seguen a estar, en menor medida,
moi ligados ao campo, non só polas extensións de campos que temos aquí, por como é a orografía, non por como é a xeografía tamén do lugar no que vivimos, senón porque era ás veces a única forma de vida das persoas que habitaban Galicia ao longo da historia. Polo tanto, se falamos de traballos ligados ao campo, non só temos que falar de oficios, de traballos, senón tamén dunha xente fundamental que axudou e segue a axudar nos traballos do campo. Neste caso, falamos dos animais. Os animais, moitas veces, como as vacas ou os bois, que tedes aquí tamén nesta imaxe, as vacas, os cabalos, os burros, etc. Axudaron moitas veces os oficios no campo. Non é que fora moi común nas familias máis humildes ter animais, porque ao final pois había que mantelos, había que mercalos e demais, pero sí que era algo habitual, non? Lembradevos tamén, remítovos aquí a esas sesións das que falamos de historia, das que falamos tamén sobre os caseiros, con un dos nosos convidados, con Xoan Carlos Porral, hai algunhas sesións que nos falou tamén destes traballos no campo. Neste caso, aquí tedes unha imaxe onde queremos que reparedes nese instrumento de madeira que levan estes animais enriba no pescozo, que iso é un xugo ou unha xugada. Por que remitimos a esta ferramenta? Pois porque está feita, como vedes aí, en madeira, e o que fai é que une polo pescozo a estes dous animais e fai que vayan xuntos para tirar pois dun carro, dun arado, do que sexa que vaya tirando nese momento para axudar nos labores do campo. Ademais, axuda a que estes dous animais vayan rectos, vayan seguindo o rego, neste caso, ou o camiño indicado para sementar, para labrar ou para o que sexa posteriormente. Por que é relevante nesta sesión este xugo? Por que? Pois porque está feito de forma artesanal, como seguro que xa sabedes. Polo tanto, había un oficio, había un alguén, había unha profesión que se dedicaba a realizar traballos, neste caso, en madeira. Hoxe en día xa non se traballa así, debido á industrialización do campo en xeral e tamén aos modos nos que utilizamos, non, estes os animais, pero que conste que seguimos tendo en Galicia mostras destes oficios, destas cuestións como este xugo, para que saibades máis ou para que poidades seguir vendo este tipo de cuestións, remítovos precisamente á fonte desta imaxe que é o folión de carros. O folión de carros realízase en Chantada, é unha mostra, unha exposición onde podedes ver cousas como estas. Con todo, na páxina web foliondecarros.com, que tedes aquí abaixo, non sei se conseguides velo á esquerda, na marxe inferior esquerda da imaxe que tedes aquí, nesa páxina podedes obter outras imaxes como esta. Seguindo con isto, e como antes falábamos dos ciceis, unha das profesións máis importantes en Galicia era a canteiría, a profesión de canteiro. Neste caso temos unha imaxe tirada do Concello de Allariz, trátase dunha rúa de Allariz, e non só vemos que está o chan empedrado, como tamén o podedes ver noutras vilas, como en Compostela, ou noutras zonas antigas doutras cidades, como pode ser Ourense, Pontevedra ou Vigo, mesmamente. Pero neste caso chama a atención que pois é unha rúa moi típica, non, das que podemos ver en Galicia, onde só vemos pedra a un lado, pedra a outro, pedra no chan. Fixadevos que con todo, aínda que estamos rodeadas de pedra por todas as esquinas, neste caso temos pedras moi diversas. Para traballar a pedra segue habendo un oficio en concreto que é o de canteiro ou canteira. Que fan os canteiros ou as canteiras? Pois cortan, colocan e cintan as pedras, dan forma a elas, fan tamén construción e demais, é unha tradición un oficio tradicional moi importante en Galicia.
O traballo da pedra serve tamén para facer non só casas, muros, senón tamén hórreos, cruceiros ou igrexas e debemos destacar que o oficio de canteiro, debido á facilidade de movimento das ferramentas que utilizan, como pode ser este cicel do que falamos antes e a maza, podían moverse estas persoas por todo o territorio. Debemos destacar que tamén en Galicia hai mostras de canteiros que viñan de Portugal, da parte máis pegada ao sur de Galicia. Por que o sabemos? Pois porque, por exemplo, na Basílica de Santa María en Pontevedra, que vos recomendo que vaiades por ela cando viñades a visitar Galicia, que vos vou dicir eu, na Basílica de Santa María dice que hai influencia portuguesa. E precisamente seguindo en Pontevedra temos unha escola moi importante de canteiría, chamase a Escola de Cantería de Poio. Poio é un municipio que está pegadiño a Pontevedra, perdón, por un lado, e a Escola de Cantería de Poio participou na restauración da Catedral de Santiago, que sabedes que estivo aí uns anos a restaurarse, participou tamén na Sagrada Familia de Barcelona e tamén no Big Ben en Londres. Non só iso, senón que a Deputación de Pontevedra, que é quen se encarga da Escola de Canteiría de Poio, ofreceu as súas mestras e mestres canteiros e canteiras a axudar na reconstrucción de Notre Dame en París cando se queimou. Ben, neste caso, ferramentas das persoas canteiras. Temos os ciceis, dos que falamos antes, e relacionado con algo do que falaremos tamén noutras sesións, os ciceis, este bater neles, aproveitábase como instrumento para acompañar o canto. Veremos en sesións posteriores que había cantos de oficios, cantos dos canteiros, por exemplo, que viñan acompañados con este bater nos ciceis. Seguro que a mellor vos coñecedes sobre isto. Podedes aproveitar para comentarmo no chat. Outro dos oficios máis tradicionais ou máis comuns en Galicia sería o de carpinteiro ou o de carpinteira. Voume referir en masculino, aínda que normalmente adoito dobrar as palabras, os substantivos que teñen flexión xenérica. Voume referir aos que me refira en masculino, fareino porque a porcentaxe de persoas que se dedicaban a este oficio era ou foi históricamente maioritariamente masculina. Despois tamén falaremos destas diferenzas. Polo tanto, os carpinteiros, tradicionalmente homes, tiñan moitas especialidades. Neste caso, era unha rama que se diversificaba noutras moitas. Podemos falar, polo tanto, de torneiros para figuras máis torneadas, para que traballaban contornos. Temos rodeiros que se dedicaban a facer rodas, pois para os carros, por exemplo. Temos os xugueiros que precisamente facían estes xugos dos que falamos nas diapositivas anteriores, e temos os carpinteiros de Ribeira. Imos incidir un pouco nestes, porque que eran os carpinteiros de Ribeira? Precisamente os que facían estas estruturas dos barcos que fabricaban non só as estruturas, senón moitas outras partes das embarcacións, pero non só as fabricaban, senón que tamén as reparaban. Dende estas embarcacións máis grandes ata outras máis tradicionais, como poden ser as dornas ou calquera outra máis pequeniña, se queredes. Como dato importante curioso, na Ría de Arousa é onde hai o maior número de carpinterías de Ribeira de Europa, e aínda hoxe en día podedes facer un percorrido por estas carpinterías de Ribeira. Podedes ver as teleiros, non? Que agora xa non traballan con madeira únicamente, senón que se fan as embarcacións de outros materiais, pero vaya, que saibades que tamén os carpinteiros de Ribeira aí os estaban. Outro dos oficios dos que falamos hoxe, os cesteiros. Este oficio é moi antigo porque cando as persoas investigadoras foron a remover os inicios de algúns dos castros que temos en Galicia, viuse que había pegadas ou
que había achegas que lle podían permitir afirmar que xa había cestería, que xa había patróns de cestería nestes lugares, nestes castros. Polo tanto, podemos falar de que é un oficio anterior aos povos castrexos. Os tipos de cestos ou de cestas poden ser moi diversos. Aquí tedes aí unha amalgama bastante curiosa, dende cestos con tapa destinados esencialmente a transportar alimentos ata outros máis abertos, como que pode estar xa rematando este cesteiro que tedes aí, e os cestos hoxe en día están totalmente en tendencia. Seguro que tedes a casa chea de cestos ou non, que hoxe ao mellor non se utilizan tanto para levar alimentos ou para guardar froitas, non? Senón para, no meu caso, estou botando así unha visual, para meter plantas dentro ou para calquera outro tipo de almacenamento. Pero visten moitísimo, a verdade é que son moi top. En este caso falamos tamén dun oficio tradicional. Normalmente os cestos que compramos por aí pois non son feitos tradicionalmente, porque ademais xa non se asemellan a estes que tedes aquí, pero bueno, que saibades que é unha artesanía moi importante tamén aquí en Galicia. Os cestos de que se fan? Normalmente de bimbio, pero tamén se poden facer de palla de centeo, de castiñeiros ou de carballo. E cada un leva a súa forma de facer, e tamén cada un leva ou ten a súa resistencia, ou serve para unhas cousas ou para as outras. Digamos que canto máis xuntas estén os materiais, máis resistentes poden ser, máis peso poden cargar, e canto máis anchos ou máis febles sexan estes materiais, pois menos os podemos cargar. Polo tanto, cada cesto históricamente ou cada forma de cesto cumpría a súa función histórica. Para que vexades que Idoia, vexades, fixe unha palabra nova, para que vexades este aunamento de historia, tradición e vanguarda ou actualidade, temos o exemplo de Idoia Cuesta, que é unha cesteira que traballa, ademais de para a si mesma, para Loewe. Aproveito animos a que lle abicheedes aí un pouco por Google e vexades os traballos que fai, que aparte destes que tedes aquí na imaxe, pois ten cousas, creacións maravillosísimas. Outro dos oficios tradicionais dos que falaremos hoxe, os ferreiros. Que facían os ferreiros? Traballaban o ferro. Sobre todo, históricamente, o que facían era apeiros para a labranza, é dicir, elementos que permitiran ás persoas facer os labores da labranza, como poden ser os sachos, por exemplo, ou os alicates que tedes aquí. E tamén se ocupaban históricamente das ferraduras que levan os cabalos e as eguas. Hoxe en día, segue a existir o oficio dos ferreiros? Sí. O que pasa que, como todos os oficios tradicionais, fóronse, pois, industrializando e hoxe en día os oficios tradicionais quedaron como unha sorte de non sei, exquisitos, como algo gourmet, se queredes, do que despois falaremos, como algo artesán que ten moito valor, que non se usa para o común, non? E precisamente nesta liña de oficios que se facían antes e que agora pois xa desapareceron por completo, podemos falar dos telleiros ou cavaqueiros. Que eran os telleiros ou cavaqueiros? As persoas que facían tellas, estes recubrimentos das casas que utilizamos pois para que non nos entre auga, por exemplo. Normalmente, as persoas telleiras eran emigrantes temporeiros e elaboraban tella e ladrillo. Que destacamos aparte deste arduo oficio que é o dos telleiros, que era o dos telleiros? Pois destacamos que tiñan unha xerga, un argot, unha linguaxe propia, que sería o cavaco. Xa para ir finalizando con estes oficios, que sei que está o tempo aí, temos os zapateiros e zoqueiros, que esencialmente se atopaban en Melide e en Noia, e o que facían era precisamente iso, reparar zapatos ou facer zocos, ou facer tamén zapatos. No día de hoxe, estes talleres que tedes, este obradoiro que tedes aquí, pois xa é actual, pero antes os zapatos, os zocos, facíanse completamente a man. Pensade pois que é un oficio tradicional e que non se, digamos que non se industrializou ata aí non tanto. Polo tanto, estes oficios facíanse por completo, 100% dos produtos eran producidos á man polas persoas artesás.
Para que vaiades tendo tamén referencias actuais de moitos destes oficios tradicionais, traémosvos aquí o exemplo de Elena Ferro, unha zoqueira de Merza que está moi tendencia en Galicia e que fai cousas como estas, zocos pois adaptados ao momento actual, se queredes. Igual o que máis vos lembra os zocos tradicionais pode ser ese primeiro modelo allariz, aínda que vedes que ten unhas cores moi rechamantes, pero teñen unha variedade magnífica de zocos non só pechados, senón tamén abertos. É unha maneira, igual que acontecía co caso de Idoia, de misturar esta tradición coa actualidade, de algún xeito. Ben, seguimos falando de oficios, pois igual que acontecía co dos telleiros, este sí que está completamente extinto, que sería o dos cartorleiros. Que serían estas persoas? As que se dedicaban a amañar pezas desgastadas polo uso. Digamos que se dedicaban a amañar esencialmente todas esas cousas que se ían desgastando e que non podíamos substituir, como facemos hoxe, por outras novas. Polo tanto, necesitábamos leválas a un lugar onde non las amañaran. Normalmente aquí amañábase de todo, pero vedes que aquí na imaxe tedes sobre todo cousas relacionadas con latón, con lata, con ferros así máis febles, se queredes. E un exemplo moi claro é esa ola que tedes aí, esa pota vermella, bueno, alaranxada, en tons ocres, que tedes aí na parte esquerda. A imaxe está tirada do Museo do Pobo Galego, na web deste Museo do Pobo Galego tamén vos invito a que vaiades a ela para ver máis cousas relacionadas cos oficios, e neste caso esta ola, volvendo ao que vos estaba a dicir, está retellada non se di, pero está arreglada na parte de abaixo, a que toca coas superficies quentes, porque acabábanse por picar, por romper, e entón, pois, en lugar de facer como hoxe en día, que compramos outra nova, o que había que facer era reparala. Para isto estaban os cartorleiros. Por que desapareceron? Pois porque capitalismo, queridas. Ao final, o noso sistema de vida hoxe en día non é o de reutilizar, non? Senón o de substituir as cousas que van sendo, bueno, que van envellecendo por outras novas. Tamén hai que dicir no noso favor, ou o noso favor, mellor dito, que as cousas de hoxe en día non duran tanto como as de antes. É dicir, igual poñerte a arreglar calquera cousa hoxe non tería sentido, non? Ben, e pasamos a oficios que, como vos dicía antes, que non estaba facendo a distinción xenérica, porque históricamente sempre foron os anteriores oficios destinados ou realizados polos homes. Pasamos agora a oficios históricamente relacionados coas mulleres, ou que facían esencialmente as mulleres. E temos o caso das tecedoras. Que facían as tecedoras? O que facían era traballar con liño e con lá, esencialmente. Dous materiais, bueno, dos que dispoñíamos aquí, dos que puidemos dispoñer aquí. Alá, ver todo o proceso de tecido e de sacar, de cardar e de crear lá a través destes restos das ovellas, neste caso, é maravilloso. Invítovos tamén a que pasedes por esta web do Museo do Pobo Galego, que tamén o tedes no material descargable, para ver tamén cousas relacionadas con isto do que vos estou contando. En este caso, xa temos aquí na imaxe, pois as fibras, non? Xa máis convertidas precisamente niso, en fibras, e o que facían as tecedoras era, pois, converter estas fibras en sabas, en colchas e outros moitos materiais, manteis e outros materiais que se utilizaban para a casa. Seguindo co textil, tamén maioritariamente feminino, temos as palilleiras, das que creo que xa falamos nalgúna ocasión aquí. Que pasa coas palilleiras? Pois que digamos que non cumprían unha función como a das tecedoras que tecían de todo, non? Que, aínda que dixen que tecían esencialmente cousas para casa, pensad en roupa de cama, en colchas e demais, senón tamén roupa en xeral para nos vestir, pero o caso das palilleiras era máis ornamental.
dedicábanse ao encaixe de camariñas, non? Como seguro que sabedes moitas e moitos de vos, e sei que moitas veces alá na Galicia Aberta tedes cursos de palilleiras, e seguro que moitas sabedes palillar, e moitos, pois utilizábase para decorar estas outras teas, utilizábase como momentos, como motivos, perdón, decorativos. Encaixes, polo tanto, que se creaban para sabas, para manteis ou para roupa. Hoxe en día segue a ser un mercado bastante cotizado o dos encaixes esencialmente os de camariñas, pero temos algúns outros. Ben, xa para ir rematando, diremos que esta forma de producir da que vos levo falando ao longo desta primeira hora, esta forma de producir de xeito manual, artesanal, non? E con recursos de proximidade das zonas de onde eran estas persoas, foi desaparecendo. Por que? Pois polo modo de vida que seguimos, polo noso sistema económico no que vivimos, polo, pois, precisamente, unha das consecuencias do capitalismo como sistema económico e social no que se insiren os nosos países. Unha destas consecuencias sería esta industrialización en masa, esta produción en masa, este consumo tamén masivo e inmediato. Polo tanto, conforme imos consumindo máis e de forma máis inmediata, conforme imos caíndo nun maior consumo masivo e inmediato, pois menos podemos esperar por estes oficios manuais, non? Non só iso, senón que tamén a demanda de produtos cada vez foi medrando por motivos evidentes, non só polo modo de vivir e de consumir, senón porque as sociedades medran e mudan e cambian e van evolucionando, afortunadamente, en moitos casos. Entón, unha maior demanda de produto, o que facía era que se necesitara tamén unha maior man de obra, en moitos casos inabarcable. Polo tanto, estes modos de producir desapareceron moitos deles. Por que moitos deles? Outros non, porque en algúns outros, seguiuse facendo, igual que acontecía cos encaixes de camariñas ou cos zocos de Elena Ferro. E a este modo de producir de proximidade, a pequena escala, de produtos típicos feitos de forma artesá e demais, chamámoslle artesanía. Estas producións hoxe en día son, como vos dicía antes, producións de calidade, de alta calidade, teñen deseños exclusivos e ademais sempre abogan por un consumo responsable. Neste caso, noso galego, pero tamén a nivel mundial. A artesanía, polo tanto, tamén é unha innovación na produción. Normalmente as cousas artesás non son iguais a outras, non se producen en cadea, polo tanto son exclusivas. É unha innovación comercial tamén no día de hoxe e, ademais, senta ou promove unha sustentabilidade na produción. É dicir, que se produce ou se fai o que se produce, non se fai de máis e despois queda de algún xeito sen producir. Como vos introducía antes, non hai relevo en todos os sectores destes da artesanía dos que falamos, pero hai moitas propostas novas. Algúnas delas poden ser a orfebrería de Brigantia. Se alguén viu a Santiago de Compostela, saberá que a tradición orfebre de orfebres na capital de Galicia é bastante forte, aínda que hoxe en día pois atopámonos con case todas as orfebrerías pechadas, pero aínda así podedes acceder a algunhas opcións como esta Brigantia que vos deixamos aquí sobre orfebrería, que non só traballan en prata, senón tamén noutros metais. Tedes outros oficios artesás, como poden ser o exemplo da parabólica, que traballa neste caso a cestería, se queredes, e fai dende lámpadas tan orixinais como esa medusa que tedes aí, ata estes recubrimentos para envases como esas botellas. Ou temos tamén a outra deseñadora, Pilar Couso, que fai estas pezas. Neste caso trátase dunha especie de pamela, sombreiro tradicional con esas florituras pois máis pensadas para vestir que non para a casa. E tedes aquí tamén a Ana Méndez, que o que fai é cerámica misturada con sáeme a palabra en castelán, non sei moi ben por qué, con esta cestería. Tedes tamén a idea de María Feijó, que o que fai é
pinturas nas propias prendas de vestir, e tedes outras opcións como as de Kenindiola, que neste caso a historia igual xa coñecedes, pero trátase dunha historia da historia de vida, duns rapaces que iban, duns homes, que lles gustaba moito Sorolla, foron ao museo a ver as súas obras en Madrid e querían levarse algo de recordo e non atoparon nada. En cambio, paseando pola rúa, viron que había un rapaz por ali que facía nunhas ilustracións unha reinterpretación dos cadros de Sorolla con cuestións típicas do autor e que as unía con outras relacionadas. E gustoulles moitísimo e decidiron traelo, trasladalo a Galicia. En este caso, fixeron creacións que, dentro do seu estilo, que xa vedes que oscilan esas cores, en esas formas que aí tedes, trae tópicos típicos galegos, como pode ser esas nécoras ou os pementos de Padrón ou as gaitas, un trisquel tamén por aí, un traxe de galega, todo misturado con estes colores tamén da bandeira de Galicia, serían a súa marca persoal. Con todo, e para ir finalizando, direivos que en Galicia temos 8.000 artesás e artesáns. Artesás sería o feminino desta palabra e artesán sería o masculino. E 8.000 artesás e artesáns son bastantes artesás e artesáns para o territorio galego. Polo tanto, a artesanía, aínda hoxe en día, é unha fonte de traballo, de oficio e tamén de riqueza, nalgún punto. Riqueza como subsistir, non como que te volvas rica. Neste caso, remitimosvos ademais á páxina de Artesanía de Galicia, que imos abrir aquí brevísimamente, onde podedes ter moita máis información da que eu vos trouxen ao longo desta hora. Aquí tedes non só os diferentes obradoiros que pertencen a este colectivo de Artesanía de Galicia, podedes visitar os seus perfís, como pode ser o de Francisco Pazos ou calquera outro que vos vaya saindo por aquí, como o de Encouros, tedes aquí bastantes. Podedes acceder tamén a unha recollida dos oficios, podedes visitalos, fixadevos aquí cerámica e olería. Podedes ver as actividades de creación artística e os espectáculos relacionados e ides unhas páxinas, vanvos levando a outras páxinas. Se volvemos aquí ao comezo, tedes aquí un despregable onde está todo máis sintético. Se queredes, podedes ver os oficios, os obradoiros e as tendas. Se quixerades mercar algo, podedes ver marcas, convocatorias e trámites e podedes ver fundacións relacionadas coa artesanía de Galicia. No apartado de novas podedes tamén achegarvos á actualidade da artesanía en Galicia e tamén tedes unha revista que podedes consultar e aproveitar para lela, que sería este obradoiro de artesanía. Ben, e para rematar, un libro. Como ven sendo habitual, no final destas primeiras obras sempre vos facemos unha recomendación literaria. En este caso, a recomendación literaria que vos traio hoxe é este libro que teño aquí. Non sei se o podedes ver correctamente. Para quen non lle alcance a vista, trátase dunha obra de Pedro Feijóo, un escritor que me parece maravillosísimo. Se non o coñecedes, aproveitade para buscalo por aí. E a miña recomendación sobre el, aínda que podería facer calquera outra, é esta chamada Un lume azul. É unha edición de Xerais, bastante longa, ten alrededor de 600 páxinas, pero direivos que se lee rapidísimo. E non é que se lea rapidísimo porque sexa literatura que se consome de forma rápida. Iba a meter un anglicismo a conto de absolutamente nada, pero consúmese rápido porque é interesantísimo. Para que vos fagades unha idea, eu rematei este libro en alrededor de día e medio, porque unha vez comezas a primeira páxina non podes parar de ler ata o final. E para abrirvos un pouco a boca, para abrir boca, que se diría cando imos probar un menú de degustación, por exemplo, direivos que é unha novela
que tal e como di a sinopse, é unha historia dos corpos sen vida, unha trama de suspense que nos arrastra ata posuirnos da que é preferible non saber nada previamente, mesmo evitando que ninguén nos desvele ningunha información sobre ela e guardar para nós o placer de descubrir de golpe cal é a verdadeira historia que aquí se agocha. Dura, por veces mesmo violenta, pero tamén emotiva e, sobre todo, imprevisible. Un lume azul, o título desta novela, é unha apaixoante e intensa novela de Pedro Feijóo escrita con ese arrebato o que nos ten afeitos. Aínda que vos recomendo calquera outra de Pedro Feijóo, diría que empezarades por esta. En vindeiras presentacións podo vos recomendar algunhas outras das miñas favoritas. Vaya, sen máis, imos tomarnos un minutiño de descanso e seguimos na parte do coloquio. Ata agora! Volviches a Galicia despois dun tempo fora e tes ganas de emprender? Pois teño boas novas para ti. A Xunta ten un programa de axudas co que podes recibir ata 10.000 euros para poñer en marcha o teu propio negocio. Podes facer a túa solicitude en emigración.xunta.gal antes do 30 de setembro de 2024. E se queres saber máis, visita a túa oficina de retorno ou a nova oficina móvil que percorre toda Galicia. Hola de novo, que tal? Bueno, espero que non teñades moita dor de cabeza con toda esta información que trouxemos hoxe relacionada cos oficios. Lembrádevos de pasar pola web de Aula Galicia Aberta, descargar os materiais, ver esa parte de vocabulario que é a que na que máis tedes que traballar vos, se queredes, e a que máis vos pode servir para seguir actualizando os vosos coñecementos sobre lingua galega. Con todo, se tedes calquera dúbida relacionada non só con esta sesión dos oficios, senón con calquera das anteriores, podedes aproveitar para facela aquí. Sei que as últimas sesións tivemos persoas convidadas e o mellor, isto estou non dicindo eu, pero sodes vos quen ten a última palabra. O mellor quedou algunha dúbida que estaba no material descargable ou que estaba nesa primeira introdución que eu vos fago e que non estaba de todo aclarada. Se calquera desta información da que non falamos profundamente, se calquera desta información vos xera calquera tipo de dúbida, aproveitade para traela a través do chat. Da igual que sexa desta semana ou de semanas anteriores. Se alguén tamén aproveito para dicir, se alguén se perdeu algunha sesión anterior e quere manterse ao día de absolutamente todas as novidades deste curso de Lingua e Cultura Galega, que aproveite para ver os vídeos que están colgados no repositorio. Ben, non sei se temos xa algunhas cousas por aquí. Osvaldo, que tal? Cal é o nome, dinos, Osvaldo, cal é o nome correcto da letra G? Se é G, por que dis BNG ou TVG neste caso? Verás, Osvaldo, remítote os materiais descargables de algunha sesión, non lembro, a verdade é que son moi pouco metódica con remitirvos os materiais de outras sesións sen dicirvos exactamente a cal, pero é que en serio non sei agora exactamente en que sesión estaba o alfabeto, pero hai unha das sesións nas que un dos materiais das sesións, no que tedes todos os nomes das letras do alfabeto en galego. Neste caso, a dúbida que tras ti, o nome correcto da letra G é exactamente tal e como ti moi ben dis G. Ademais, lembrádevos que cando decimos letra, si que é feminino a letra G, pero se nos referimos directamente á grafía e dicimos o G, sería masculino nese caso. E por que dicimos BNG cando te refires, entendo, ou TVG, ou TVG, se queres. Por que dicimos iso? Pois porque na oralidade, como a modo de
pois non sei, a modo de, ia dicir licenza poética, pero para facilitar a sonoridade de moitos destas siglas ou acrónimos, sí que se sintetizou como GA. Non só iso, senón que a o nome das letras do alfabeto en galego, como toda a normativización da lingua galega é moi temprana, é dicir, é moi temprana, quédanos moi preto aínda no tempo, é unha norma relativamente moi nova, polo tanto, mentras non había normativización de determinados factores da lingua, como poden ser o mellor o nome das consoantes, pois puido haber un tempo no que dixeramos ga en lugar de que. A ga, que é moitas veces como se indica en portugués, non? Pero vaya, segue a manterse este BNG ou TVG, ou non sei se vos ocorre algún outro exemplo, seguimos a pronuncialo como TVG, pero se temos que dicir ese ge, esa referencia oral a grafía, dicimos o ge. Con todo, xa sabedes que normalmente nas siglas e nos acrónimos, que son estas palabras que se crean ou ven coas primeiras iniciais dun conxunto de palabras, como pode ser precisamente BNG, Bloque Nacionalista Galego, ou TVG, Televisión de Galicia, unha ten unha formación e outra ten outra completamente diferente. Xa sabedes que neste caso tamén pode ser porque se colla esa, de forma acrónima, ese inicio da palabra Galicia, TVG, en lugar de TVG. E vaya, porque iso, históricamente, se recolleu así e así segue a ser. Non sei se respondín a túa dúbida. Podemos ir vendo se hai algunha máis. E dinos, Rosana, eu son profesora de inglés. Aínda gústame moito a lingua galega. Vale, Rosana, benvida. Espero que te atopes ben. Saúdos para ti. Neste caso, diría que fíxate nesa... Claro, profesora de inglés. Isto estamos falando que igual este curso de lingua galega sería para ti xa unha L3, non? Unha terceira lingua, falando en termos de adquisición. Igual podes tamén comentarnos máis sobre a túa historia lingüística, sobre se che é máis fácil adquirir novos idiomas ou ter xa 3 linguas ou se non notas absolutamente ningunha diferenza ou se o que queiras. Neste caso, diría que fixadevos neste soy que deberíamos transformalo en son, nese presente de indicativo do verbo ser, terceira persoa, eu son, profesora de inglés. E aí nesa segunda parte da oración, aínda que me gusta moito a lingua galega. Aínda teríamos que meter unha subordinación que empezaría por que, aínda que no caso de subordinacións que comezan por que, o que pasa co pronome átono, lembradevos, é que se antepón. Había un grupo de excepcións do pronome que, e dentro destas excepcións, había un grupo de excepcións dos pronomes átonos e dentro destas excepcións estaba o pronome que. Polo tanto, cando temos un que, os pronomes átonos antepóñense. Así que esta segunda parte da oración quedaría perfecta, chapó, se decimos aínda que me gusta moito a lingua galega. Eu celebro moito que esteas aquí e que nos digas isto. Vou facer unha recapitulación que absolutamente ninguén me pediu, pero pareceme a mí que me liei un pouco con este pronome átono do que acabo de falar agora. E vou vos lembrar que a posición, sobre todo para as persoas que ao mellor acabades de chegar, vou vos facer un recordatorio, un reminder destes. Vou vos facer un recordatorio sobre o pronome átono. En galego, o normal é que os pronomes átonos vayan pegados, vayan
xuntos xuntos coa forma verbal ou que vayan despois da forma verbal. É dicir, o normal é que, en liñas xerais, que os pronomes átonos vayan despois da forma verbal. Ben pegados a esta, no final da palabra, a modo de sufixación, se queredes, de algún xeito, ou ben despois da forma verbal como palabra exenta. Pero, aínda que esta era unha regra xeral, unha regra que vos vai servir para moitísimos casos, e ides safar a maioría das veces que tiñades que falar en galego, ides salvar a situación con esta posposición do pronome, aínda que isto era unha regra bastante universal, existían un grupo de características que facían que houbera un grupo de excepcións nas que este pronome átono prototípicamente posto despois do verbo ou pegado a este ao final, había un grupo de excepcións que facían que este pronome átono saltase atrás do verbo, que se antepuxera, que fora diante do verbo. Unha destas excepcións, unha das máis comuns, era a subordinación con que. Cando temos calquera tipo de subordinación con que, con este relativo que, Q-U-E ou que-U-E, mellor dito, falando de nomes das consoantes, cando temos este pronome relativo que, o que facemos é que acabo de perder a miña conexión co mundo exterior. Agora xa está de novo. Cando temos este pronome que, o que fai o pronome átono é que salta da súa posición prototípica despois do verbo, salta e anteponse. Por eso, tiñamos aquí, aínda que me gusta moito o galego. Había outro grupo de excepción, outra excepción que era coas negativas, por exemplo, cando tiñamos partículas negativas, como poden ser non, nunca, xamais, que sei, ou calquera outra que se vos ocurra por aí, cando tiñamos partículas negativas, a posición dos pronomes átonos tamén se volvía antepoñer, é dicir, saltaba a antes do verbo. E había, estas son como as dúas máis comuns, perdón, esqueceseme unha, a das preguntas. Cando temos preguntas con interrogativos, poden ser directas ou indirectas, aí tamén temos unha anteposición dos pronomes átonos. E aínda así, con estas tres, que son as máis comuns, tiñamos outras tres, polo menos, máis excepcións que marcaban esta anteposición do pronome átono. Que pasa se non cumprimos ningunha destas características que fan que se antepoña o pronome átono? Pois que o pospoñemos, que sempre vai despois do verbo ou pegado a este en forma de sufixación. Espero que agora resolvera este fregado no que me metín absolutamente eu sola. Algúnha cousa máis por aquí? Dinos Osvaldo, son contable e abogado e profesor na universidade ata o ano pasado. Dedícome principalmente ao asesoramento fiscal. Parabéns, Osvaldo, pola túa produción en galego e tamén polo teu multitasking, porque é terrible isto de contable, abogado e profesor na universidade. Se con profesor na universidade non fora abondo, tamén contable e abogado. Isto precisamente queríamos comentar antes que as persoas non temos por que ter únicamente un oficio, é dicir, ás veces temos máis de un. O meu propio caso, eu teño máis de un traballo, en realidade teño preto de tres traballos. Entón, pois non só temos por que ser profesoras ou abogadas ou abogados ou contables, non? Podedes falarme das vosas múltiples profesións. E fixademos que imos aproveitar este comentario de Osvaldo, gracias de novo pola túa participación. Podemos aproveitar este comentario de Osvaldo para fixarnos nese abogado. Abogado, efectivamente, en galego mantén o V latino, o V que provén do étimo latino advocatum, formado por esa preposición e esa outra palabra. Seguro que en moitas das vosas linguas primeiras
A palabra abogado se escribe con B, e isto é debido a, así, en historia da etimoloxía ou da historia non sei, do léxico histórico, é debido en moitas ocasións, como é o caso do castelán da península aquí nosa, non falo do español, falo dunha historia de castelán de Castela, propiamente de Valladolid. Este abogado con B comezou a escribirse precisamente con B por unha falta de ortografía nun documento oficial que se tomou como, non sei, a pedra roseta lingüística da época hispánica de por aquel entonces, e así se seguiu con esta falta por los siglos de los siglos. Entón, en galego sí que se modificou e se adaptou o étimo latino e bebemos desa etimoloxía latina de advocatum e mantemos o V. Así que perfecto, Osvaldo, ese abogado con V e esa chega túa nos comentarios. Moitos parabéns. Que máis? Temos Fernando Mosquera. Hola, Fernando. Veño de familia de canteiros e labregos de Ourense. En Bos Aires fíxenme carpinteiro onde hai uns anos. Aquí non hai pedra. Que ben, Fernando, que nos contas, non só porque está perfectamente escrito, estou moi contenta, porque en realidade isto é super exitoso. Seguro que o mellor non xa viña de antes, non ten necesariamente por que ser dos coñecementos do curso, pero están moi ben todas estas achegas que estades a escribir hoxe. Fixadevos no que nos di Fernando, que a súa familia era de canteiros e labregos de Ourense e aprendeches o oficio de carpinteiro en Bos Aires. Precisamente por este final da túa intervención que nos dis, aquí non hai pedra. Claro, é precisamente polo que a cantería, estes oficios dos canteiros, son considerados como un oficio tradicional en Galicia. Non só en Galicia, non só hai canteiros en Galicia, hai canteiros ao longo de todo o mundo, pero en Galicia temos moitísima pedra. Temos inxentes cantidades de pedra, polo tanto é normal que se utilizara tamén como material non só construtivo, senón tamén ornamental, decorativo, de protección, e polo tanto que tamén fora unha forma de converterse nun oficio, non? É por iso que ademais está moi ben este mantemento do oficio tradicional a través por exemplo, das escolas de cantería das que vos falamos aquí, como a Escola de Cantería de Pollo, e non só iso, senón que hoxe en día se vas facer unha obra, non sei, unha casa, o que queirades, normalmente para todo o que se trata da pedra tedes que chamar a unha persoa que sexa de oficio canteira ou canteiro, que isto non acontece con outros moitos oficios, é dicir, se queres un moble para a túa casa, unha estantería, non necesariamente tens que contratar a unha persoa que se dedique a carpintería, non? Senón que podes acceder a, cousas moi diferentes, non? Pero podes acceder a produción en serio, a produción en cadea de estanterías, falo do caso de calquera tenda multinacional que atopemos por aí. Pero no caso das persoas canteiras non temos aínda ese acceso, non? En masa non sei, imaginadevos, vou facer unha casa e quero que teña unhas escaleiras de pedra, vou escoller o modelo, non sei, stone que quero para a miña entrada, non teñes que facer a medida, ten que ser alguén exprofeso que vai a facer ese oficio. Polo tanto, pois mira que ben que teñamos tamén aquí un oficio como de carpinteiro e que nos lo traes tamén aquí no chat. Que máis cousiñas? Dinos, Noemí, gosta moito, entendo, o galego. Aquí hai un code switching, unha code mixing tamén maravilloso. É dicir, Noemí, de onde ves? Contanos, porque hai aquí multiidiomas. Encántame, non era unha crítica, era todo o contrario, era positivo.
Algúnha cousa máis? Blanca, hola Blanca. Boa tarde, Noelia. Eu fun mestra ou profesora, agora falamos. A profesora pregúntanos de química e agora estou apousentada neste caso. O que me permite facer é aprender moitos outros oficios tales como bibliotecaria, fotógrafa, idioma galego, traballos co ordenador e o que se poña por diante. Blanca, tremendo tamén a túa multitarefa, porque, bueno, alégrome moito de que poidas ter tempo para desfrutar tamén desas outras cousas que seguro que che gustan moitísimo e ademais, pois temos aquí na túa intervención moitísimo vocabulario tamén relacionado cos oficios. Fíxate que tes aquí un mestra profesora de química neste caso e outros oficios como bibliotecaria, fotógrafa, aprender idioma galego, traballos co ordenador e o que se poña por diante. Por que facías esta pregunta sobre mestra ou profesora? Por se hai algunha distinción. Verás, realmente sí que hai. Non sei se está exactamente recoñecida así nos dicionarios da lingua galega. A verdade é que debería consultalo para o próximo día e resolvérvolo na próxima sesión, pero normalmente, mestra e profesora utilízase no idioma galego como se foran sinónimos perfectos, aínda tendo en conta que a sinonimia perfecta non existe, seguro que xa sabedes, utilízanse como sinónimos perfectos, pero dentro dos campos especializados do ensino en Galicia non significan o mesmo. E agora quero aclarar isto. Decía que o mellor na lexicografía, nos diccionarios, non se recolle a diferenza, pero sí que no argot ou na xerga do ensino en Galicia sí que hai diferenzas. Cales son as diferenzas? Normalmente, en Galicia empregamos a palabra mestra ou mestre para referirnos a profesorado do ensino primario, esencialmente, escola infantil, ensino primario, e utilizamos a palabra profesora ou profesor precisamente para referirnos aos profesionais que traballan con ensino secundario e ensino superior, como pode ser a ensinanza nas universidades, o terceiro ciclo, vaya. Esa sería así a distinción e que creo que eses ruidos que escoitades son que, bueno, ao lado da miña casa hai un bar e creo que hai algún tipo de partido hoxe, así que non vos asustedes, non é ningún tipo de ataque alieníxena ni nada desto, é simplemente pois, as pasións que levanta o fútbol. Continuando con isto, moitísimas grazas, temos un labor de produción neste curso que non o vaya, que non hai quen o pague. Neste caso, temos este é unha captura da Dicionario da Real Academia Galega e temos como primeira acepción persoa con título oficial para exercer efectivamente o ensino primario. Na segunda acepción, persoa que ensina calquera tipo de materia tendo un non título oficial para facelo. Temos na terceira, persoa ou cousa que ensina algo, en particular aquela da que se reciben moitas e boas ensinanzas, ou persoa que alcanzou un grau moi alto de perfección na actividade que realiza, e xa para ir rematando, persoa que compón música clásica, neste caso sería o mestre Soutullo, persoa como que é compositora, se queredes. Única abella sería a sexta fecunda do enxame, a abella mestra, ou a componente que supervisa, coordina e controla un conxunto de elementos denominados escravos. Neste caso sería arquitectura mestre, sería masculino, perdón. Temos tamén como adxetivo, pero o que me interesaba máis concretamente era precisamente esa primeira acepción, que si, en resposta a min mesma, si se diferencia na lexicografía, nas ferramentas lexicográficas, ese mestre, mestra, seguramente de profesor. Non sei se podemos confrontar con ese profesor que temos aí en verde. No, pedagogo non, profesor. Non sei se a mellor... É que isto, estou dando ordes aquí como se eu fora alguén, Non sei se igual podemos buscar, facer unha búsqueda de directamente profesor como lema. Non sei o que nos pode aparecer ou se é que aparece algo.
veredes que na educación, no eido da educación, esencialmente ese mestre ou mestra utilizábase, como eu vos dicía, para profesionais do ensino primario. Que é o ensino primario? Pois en Galicia e no resto de España sería o ensino obrigatorio, o que teñen que ir a nosa rapazada dende os 6 ata os 11, 12 anos, ata que empezan o ensino secundario, e para iso teríamos esta palabra mestra ou mestre. A partir de aí sí que podemos referirnos ás persoas docentes, profesionais docentes, como profesoras e profesores. Vale, que máis cousas temos por aquí? Sé que temos algunha máis, senón xa sabedes que podemos seguir falando de calquera tema que teñamos. Ves, Noemí, dinos, o meu bisavó era ferreiro. E isto tamén vos lo preguntaban nesa primeira parte da sesión. Se tedes na vosa familia ou nas vosas persoas achegadas, nos vosos antepasados, se tedes algunha destas profesións das que falamos hoxe aquí. Por qué? Porque moitas veces, aínda que foran profesións que máis ou menos se foron perdendo, non se perderon hai tantísimos anos. Digamos que son profesións nas que aínda podemos ter persoas da familia que as exercen ou que as exerceron. No caso dos ferreiros, repito que o caso dos ferreiros segue bastante na actualidade seguen sendo necesarios, aínda que non sexa como anteriormente, que se necesitaba expresamente un ferreiro pois para iso, para facer ferramentas para a labranza. Neste caso non o necesitamos esencialmente para iso, porque iso xa son ferramentas que se producen en masa, que se producen en producións máis grandes, pero sí que necesitamos ferreiros para cousas máis especializadas, que ao final para o que quedou moitas veces a artesanía en todos os sentidos. Pode ser para cousas moi especializadas, como o caso de, non sei, algunhas ferramentas relacionadas con algúns oficios, como pode ser o de, non sei, tallista, se queredes, en madeira. Ben, Lucinda, dinos, cando vivíamos en Galicia éramos caseiros, pero o oficio do meu pai era zapateiro en Vilanova dos Infantes, na terra de Celanova. Pois fíxate, Lucinda, que no teu comentario hai relación con varias das cousas das que estivemos a falar neste curso, nestas semanas. Tede cuidado con este acento que leva aí ese éramos, porque en galego non lle poñemos acento, non se trata dunha palabra esdrúxula neste caso, senón que se trata dunha palabra grave. No caso deste verbo, deste pretérito, o que temos é unha palabra grave que tería unha sílaba tónica na segunda, éramos. Non ten necesidade, polo tanto, ser unha palabra grave. Lembrade tamén as regras de acentuación das que xa falamos con anterioridade. No caso de éramos, non temos a necesidade de meter ningún acento. Pero, do resto, fíxadevos que nos di Lucinda que cando vivían en Galicia eran caseiros. Ao mellor queres nos contar máis sobre esta historia da túa propia familia, e ademais o seu pai non só eran caseiros, é dicir, persoas que tiñan terras ou máis ou menos grandes extensións de terras. Remítobos aquí a sesión con Xoan Carlos Porral, senón que tamén era zapateiro. E seguro que o oficio dos zapateiros, que non sei se vos lo dixen antes, seguro que Lucinda pode confirmar, no caso dos zapateiros non só tiñan moitas veces un obradoiro, un lugar non físico, que podía ser o baixo dunha casa ou, non sei, a propia casa, e non só tiñan un lugar onde exercer o oficio, senón que moitas veces eran itinerantes, que ían dun lugar a outro para desenvolver os seus labores. Non sei se hai algunha cousiña máis por aquí.
Se falamos de itinerancia, mentre se cargan os novos comentarios, se falamos de itinerancia, tamén podemos falar doutros oficios, como poden ser o dos ferreiros. Os ferreiros tamén eran bastante itinerantes, é dicir, podían ir polas diferentes vilas ou polos diferentes povos a ofrecer ou a prestar os seus servizos. Non só iso, senón que outros oficios como dos canteiros tamén tiñan certo grao de itinerancia, que podían pois trasladarse dun lugar a outro precisamente por esta facilidade no traslado das ferramentas para traballar, non? Das que falamos antes. E precisamente sobre ferramentas para traballar nos oficios e demais, tamén tedes información dentro deses enlaces de interese, deses links de interese que tedes no material descargable. Que máis cousas tiñamos por aí antes de que eu comezara o meu soliloquio habitual? Dinos, Blanca, esqueciches os afiadores e paragüeiros ourensanos. Tamén foron emigrantes e tiñen a súa propia fala. Efectivamente. Moitas grazas, Blanca e Dieguez, por traernos esta achega. Digamos que, a ver, sí, se o tomas como esquecemento dentro da presentación, sí que foron, a verdade, uns esquecidos, pero teñen, bueno, hai un porqué, hai un motivo. Digamos que se trata de que falamos, estaba recollido na presentación, unha especie ou unha sorte de oficios tradicionais que estaban presentes nas 4 provincias, se queres. Sei que o caso do encaixe das palilleiras, que non me saía, centreino esencialmente en Camariñas, pero porque estaba ligado con eses oficios máis feminizados. Pero, evidentemente, non podemos perder de vista nin quitarlle importancia, efectivamente, como nos di Blanca, os afiadores e paragüeiros ourensáns. Efectivamente, e tal e como nos di a compañeira, tiñan a súa propia xerga, o seu propio argot. É dicir, o seu propio conxunto de palabras relacionadas co oficio que desenvolvían. Precisamente sobre xergas e argots, tedes tamén moita información, bueno, nalgúns documentos da Universidade de Santiago de Compostela que tería que buscarvos e traer para o próximo día, en concreto, con relación ao barallete, chamada así, igual que acontecía coa xerga dos telleiros dos que falamos antes, do cabaco. Sobre estes argots, sobre estas xergas, tanto dos paragüeiros como dos telleiros, como dos tamén moitas veces dos afiadores, hai recursos, ou máis que recursos hai literatura, se queredes, ou información para ler e descargar nas publicacións da Universidade de Santiago de Compostela esencialmente, aínda que a Universidade de Vigo tamén ten algúns estudos ben interesantes sobre recolección das xergas e argots dos oficios tradicionais galegos. Moi ben traída, Blanca, a túa achega. Moitas grazas tamén. Oín, que Ourense, dinos Osvaldo, ou era terra, efectivamente, de paragüeiros e afiadores. Efectivamente, neste caso, igual que podemos falar do caso das palilleiras cando falamos de Camariñas, tamén podemos falar desta localización xeográfica marcada nos oficios de paragüeiros e afiadores. O mellor non só se restrinxía aí o oficio, senón que os afiadores acabounos por acabaron por se espallar en toda a contorna galega, pero sí que ao mellor podemos marcar unha maior presenza precisamente en Ourense. Hoxe en día, por dar así un dato da actualidade, os afiadores seguen a facer en moitos lugares
seguen a desenvolver o seu oficio de forma tradicional, de forma itinerante tamén, como vos dicía, de algúns outros oficios. É moi característico no caso dos afiadores o son, non? Que fan e como anuncian que están pasando por determinado lugar. Algúnha cousa máis? Dime polo mundo exterior que ata en Mallorca hai afiadores, así que fixadevos, exportación autóctona. A cerámica non pervive? Pregunta Zoila Fernández. Verás, a cerámica, a verdade é que na cerámica pasa unha cousa curiosa. Se falamos de cerámica en Galicia, seguramente a todas e a todos vos vai remitir ou vos vai resoar, sobre todo, a cerámica de Sargadelos, da que seguro que podemos falar daqui en calquera outra ocasión, porque ademais ten unha historia ben chula, se mo permitides, alrededor da cerámica de Sargadelos. Sobre todo porque, ademais, tendendo pontes con esta Galicia aberta da que estamos a falar, seguro que vos soa a figura de Isaac Díaz Pardo. Isaac Díaz Pardo, moi relacionado fundador da cerámica de Sargadelos, e moi relacionado, polo tanto, tamén coa Arxentina, non? E con eses movimentos migratorios e coa migración e co galego no exterior. Entón, se falamos de cerámica en Galicia e se dicimos que non pervive, estamos mentindo. Digamos que a exportación ou a creación de pezas de Sargadelos é importantísima, aínda hoxe en día. Case todo o mundo ten... igual todo o mundo menos eu, que creo que non teño absolutamente nada. Exacto. Igual todo o mundo ten na súa casa unhas figuras de Sargadelos, non? É algo que aquí é moi típico, moi característico tamén da nosa cultura. Témolo como precisamente, como un obxecto moitas veces fetichizado tamén da cultura galega. Neste caso, fetichizado non como algo malo, senón como obxecto que nos remite de forma inherente á cultura galega. No caso da cerámica de Sargadelos, claro que segue a existir, séguense a fabricar moitas pezas na cerámica de Sargadelos, teñen un obradoiro moi importante, e ademais teñen tendas por case absolutamente toda a xeografía galega. Obviamente, nos lugares ao mellor máis pequenos non temos tendas propias de Sargadelos, pero estou agora pensando no caso de Vigo ou Pontevedra, que son as que eu máis coñezo, hai tenda oficial, digamos, de Sargadelos. E aínda así, nas tendas de artesanía, do común de Galicia, de cerámica tamén, de cerámica en xeral, generalistas, podedes atopar pezas de Sargadelos. Que acontece coa cerámica de Sargadelos? Pois unha cuestión diferente ao que pode acontecer cos oficios tradicionais. E é que a cerámica de Sargadelos xa naceu con esa outra forma de se producir e de se pensar e de crearse, polo tanto, que é a de obxectos. Hoxe en día xa son obxectos case de coleccionista, son obxectos claro que sí, de proximidade, de realización respectuosa, e ademais son obxectos únicos. É dicir, sí que hai 2 ou 3 ou 4 ou 5 ou 700 pratos de Sargadelos iguais, pero como que teñen esa cousa que como son pezas numeradas, que como son pezas de coleccións diferentes, que van seleccionadas por anos e demais, non se entende como unha produción en masa, non se entende como unha produción a gran escala, non? E a cerámica de Sargadelos non naceu como puido nacer a cestería, non? Para cubrir unha necesidade da época, ou como puido nacer, a cantería, ou o oficio dos ferreiros, senón que naceu xa como un oficio elevado, como unha expresión da arte nas figuras en cerámica.
E hoxe en día, se preguntas pola cerámica tradicional en Galicia non hai moita tradición, se queres, antiga sobre cerámica. O que máis debemos destacar é a cerámica de Sargadelos, pero non temos aí como oficios de ceramistas, non temos como un oficio históricamente pois moi prolífico, se queredes, é esa palabra que encaixaba aí. No caso da cerámica de Sargadelos, claro que segue a existir, pero tamén porque non foi concebida como un oficio, non? Senón como unha forma de, non sei, de transmitir tamén cultura e tradicións a través das cerámicas de Sargadelos. Algunha cousa máis? Boas tardes, dinos Laura Iglesias. Boas tardes para ti tamén. Desde Bos Aires. Eu son histotécnica, traballo en saúde. Fixádevos unha histotécnica. Nunca escoitara este nome de oficio, así que... Pero vaya, isto pode deberse á miña profunda ignorancia, así que podes igual comentarnos máis sobre o que te dedicas. Con todo, benvida Laura, estamos encantadas de que esteas aquí e ademais fixeches unha intervención en galego perfecta. E mentras nos vai contando Laura, se quere, os pormenores do seu oficio, gustaríame que me quedou atrás un dato que me parece moi importante, xa que falamos de cerámica de Sargadelos, e que cando falamos de cerámica de Sargadelos sempre remitimos, eu mesma acabo de facelo, sempre remitimos a Isaac Díaz Pardo, que é como a cara visible da cerámica de Sargadelos, e sempre esquecemos, para sorpresa de absolutamente ninguén, a unha das mulleres relacionadísimas coa fábrica de Sargadelos, que era precisamente a que tamén foi muller de Isaac Díaz Pardo. Falamos de Carmen Arias Montero, Carmen Arias, importantísima para a produción de Sargadelos, non só por ser a creadora de moitos dos seus deseños en xoiaría, senón tamén de moitas da súa escolla de cores e dos seus patróns en toda a creación de Sargadelos. Polo tanto, lembradevos que cando faledes de Isaac Díaz Pardo, cando faledes de Sargadelos, tamén temos aí presente, polo tanto, con necesidade de coñecela, a unha muller importantísima e moi pouco recoñecida, aproveito para dicilo, que sería Carmen Arias Montero. Agora xa resolvín ese tema, senón ia me quedar aí... Moi bo nome, dinos Fernando Mosquera que nindiola. Xusto, efectivamente, remite a unha expresión, a un coloquialismo, non? Que se utiliza, vexo que Fernando controlas moito o código. Ves, no caso desa outra opción de artesanía galega, que vos dicía que bueno, facían reinterpretacións da cultura galega a través de debuxos, orientados nunha vivencia que viviron os seus creadores en Madrid relacionado con Sorolla, non sei se vos situades xa, pero en relación a este que nindiola, esta proposta, precisamente este nome alude, pois, como a historia dos seus creadores, aludindo de novo a historia dos seus creadores, a unha locución, a unha forma de dicir na oralidade galega, a un coloquialismo que significa, pois, moitas cousas segundo o contexto no que se utilice, pero si sería algo positivo na maioría das veces. Algunha cousa máis por aquí? E dinos René, non me atrevo a pronunciar estes apellidos, non porque sexan complicados, senón pola miña absoluta descoñecemento de outras linguas que non sexan galego, castelán ou inglés. Entón, para facer gala da ignorancia lingüística en materia de fonética, non vai ser hoxe o día. Eu son profesor de deporte, dinos. Fíxate René, fíxate nesta conxugación do verbo ser. Sería, neste caso, en lugar de soy, con Y, o que deberíamos escribir é son, S-O-I.
N. Eu son profesor de deporte e así estaría xenial. Con todo, por se és unha persoa nova por aquí, nalgúna das sesións anteriores falamos do presente de indicativo. Remítoche aos materiais descargables na aula Galicia Aberta, onde podedes acceder á formación do presente de indicativo de diversas formas verbais. No caso do verbo ser, xa sabemos que é unha forma irregular, pero andaba tamén por aí. E unha vez localices, ou mellor, os materiais descargables, estáse-me a ocorrer que unha vez localices esa sesión concreta, podes tamén consultar o vídeo da clase que anda tamén por aí e podedes velo a posteriori. Que máis temos por aquí? Vale, Guillerme González Machado dinos podes falar sobre o barallete, entendo, axiriados afiadores ourensáns. Verás, supoño que te refires precisamente a esta xerga da que falábamos anteriormente, que sería o barallete. Efectivamente, falamos aquí ademais de que estes oficios se inserían nun primeiro momento na zona de Ourense e quedei ademais pendente de buscar estas cuestións das que vos falaba sobre os argots dos oficios, sobre as xergas, sobre as xirias tamén. Vale, xa entendín o que dicías, perdón, estaba na pola, Guillerme. Xiria, espazo, dos afiadores ourensáns. Efectivamente, xa sei o que te refires. Verás, pregúntasme, polo tanto, se podo falar pormenorizadamente sobre iso. Non, rotundo, non absoluto. É que non descoñezo por completo como se xesta a tipoloxía lingüística ese o meu gato, desculpadeo. En algún momento tiñades que coñecer. Descoñezo por completo a tipoloxía lingüística do barallete, polo tanto, non me atrevería a falar absolutamente nada en termos lingüísticos ou tipolóxicos. Sí que podemos decir que efectivamente era a xiria ou a xerga ou o argot, se queredes, destes afiadores ourensáns, e para máis información remitireivos a outros recursos de xente que precisamente sabe moito máis ca min sobre esta cuestión. Fixádevos, repito, a realización deste curso é impecable. E temos aquí en pantalla unha información, Guillerme, que che pode interesar moito, e dinos que entre os moitos povos da provincia de Ourense está Nogueira de Ramuín, Pereiro de Aguiares, Gos, etc., de onde saían a maioría de afiadores, quen utilizaban unha linguaxe de xermanía chamado barallete para comunicarse entre sí as cousas máis secretas ante os sinados ignorantes. A existencia desta xerga é moi antiga e estaba supeditado aos oficios ambulantes como medio de protección do mundo que os arrodeaba, ademais dun acto solidario de irmandade. E dinos tamén, a través do tempo, estes oficios, como vos dicía antes, foron desaparecendo ata converterse case nun referente de dicionario, pero os ourensáns, di aquí o povo ourensá, xa non teremos que recurrir a él para que as nosas ferramentas de corte, nunca mellor dito, corten. Fixádevos que ao final sí que estamos falando dese do nacemento dun oficio moi localizado en un lugar e, polo tanto, o desenvolvemento dunha xerga propia, o que fai, polo que xorde e polas necesidades de comunicación precisamente entre as diferentes persoas que se dedican a un oficio. Ben sexa para ocultar cousas, como se dicía aquí neste artigo que tiñamos en pantalla, ou ben sexa para comunicarnos de forma máis eficiente con outras persoas dese oficio. Pensade, porque moitas veces cando falamos de cuestións como barallete ou de outras xergas e argots das que tamén podemos falar aquí, como o cabaco, cando falamos destas cuestións,
parece que estamos falando de algo que se facía hai moitos anos e que agora mesmo que non existe, que as xergas ou os argots están completamente extintos ou en desuso. Para nada, fixademos que manexamos a diario xergas de uso común, do cotiá, como pode ser, se sabedes, se estudastedes música, por exemplo, hai unha xerga, un argot, precisamente para falar dun tecnolecto, que pode ser o do mundo musical, pero tamén o temos cando falamos de sanidade, por exemplo, cando falamos, non sei, imaginade se alguén se dedica ao mundo da sanidade, as médicas, os médicos, as enfermeiras, os enfermeiros, pois tamén posúen un tecnolecto especializado. Pois precisamente estas xergas tamén eran en suma pois tecnolectos, non? Moitas veces tecnolectos que deron en construcións lingüísticas máis elaboradas pois para ocultar información ou para comunicarnos de forma mellor ou máis oculta con outras compañeiras e compañeiros, etc. Pero ao final nacen, digamos, da necesidade de nomear as ferramentas de uso común e as cousas e os procesos de uso común no que chamamos inicialmente un tecnolecto. Se se desenvolve máis, pois xa falamos de xerga ou de argot ou directamente podemos poñerlle nome concreto como acontece co barallete. Ata aí o meu coñecemento lingüístico sobre barallete. A ver se temos algunha cousa nestes últimos minutos. Son arxentina. Vale, genial, porque che dicía que era o comentario de antes que che dicía que había un montón de idiomas ali, porque parecía que remitía ao italiano, o mellor tes raíces italianas ou tes ascendencia italiana, Eu son, dinos, Noemí, eu son profesora de educación especial. Sería mestra? Pois, sí, aquí serías mestra de educación especial. Sí, serías unha mestra de educación especial. Con todo, repito que moitas veces, fora da especialización terminolóxica na que caemos os oficios, normalmente, fora da especialización terminolóxica, podes utilizar mestra ou profesora indistintamente, tanto sexas de ensino primario, secundario ou ensino universitario. Con todo, xa sabedes que a xente nos seus oficios a veces é como moi tiquismiquis na terminoloxía, entón igual se especializa máis ou igual se especifica máis esta diferenciación entre mestras, mestres e profesoras e profesores. Pero aínda así, que saibades que se vai comprender, entender perfectamente se dicides que sodes mestras ou se sodes profesoras, aínda que esteades no terceiro grau universitario de ensino ou na escola infantil. Pero no caso de que comentas, Noemí, efectivamente serías mestra de educación especial. Pedro Menéndez, dinos, boas tardes a todos. Boas tardes a ti, Pedro. Son informático e os meus clientes son bancos de toda Europa. Tamén teño un cliente radicado en Galicia, non podo dar máis pistas, moitos sorrisos. No meu traballo hai moitas tarefas máis individuais co ordenador, pero por sorte non sempre ocorre. Tamén hai moitas reunións polo que tamén se necesitan habilidades persoais e axuda coñecer idiomas. Ata agora tiven reunións en inglés, a maioría francés, alemán, italiano e mesmo en árabe. Ali non entendín nada claro. Espero que no futuro tamén teña algún en galego. Pois dígoche, Pedro, que estarías preparadísimo, porque esta mini redacción que nos presentas aquí, aparte de ser maravillosa, está moi ben escrita. Teño moi pouco que dicir en relación á túa achega. Animo, ademais, as demais persoas que estades aquí no curso a ser como a Pedro, porque fixadevos que escribiu aquí e puxo en práctica os coñecementos de lingua galega. Fixadevos que está todo xenial, como che dicía Pedro, moitos parabéns. E só quería dicir unha cousa, non podo dar máis pistas, no meu traballo hai moitas tarefas máis individuais co ordenador, pero por sorte, perdón, son un loro de repetición.
Vale, na liña 1, 2, 3, 4, na quinta liña, que empeza con axuda, aí fíxate que o esa preposición podémolo quitar, podémolo non, debémolo quitar. Igual era un artigo. Se facemos unha traducción ao castelán, ayuda al conocer idiomas, non sei. Axuda a coñecer idiomas, axuda coñecer idiomas neste caso, é o que máis sentido tería nesta oración. E así quedaría algo así como necesitan habilidades persoais e axuda a coñecer idiomas. Eso sería un perfecto. E o resto está estupendo. Así que ánimo coa túa adquisición de novas linguas. Nancy, meus avós de Lugo foron labregos e carpinteiro, mais meus pais foron caseiros de Noso, Centro Galego de Santa Fe en Arxentina, por máis de 10 anos, vale, do Noso Centro Galego de Santa Fe en Arxentina, por máis de 10 anos. Eu fui mestre xardineira e agora xubilada, por isto fago moitas cousas de xardinería na miña horta. Encuadernar libros e aprender idioma galego e cultura xeral de España. Pois moitísimos parabéns, Nancy, tamén por todas estas multitarefas que desenvolves e fixádemos que a parte de ter carpinteiros era o que máis saíron aquí, non? Tradición de carpinteiros, vedes que se consolida, non? Esta idea da que falamos na presentación como a carpintaría como oficio tradicional, non só tamén de algúns outros dos que falamos, pero neste caso fixadevos que tiña algo que dicir por aquí. Podes dicir, cando dis na segunda liña, cara ao final, eu fui un mestre, no teu caso, Nancy, se te identificas como muller, que entendo que así é porque despois de xardinera, poderías facer flexión de xénero en mestre, e dirías mestra. Agora xubilada, por iso fago cosas de xardinería na miña horta. E no caso de encuadernar, diríamos a palabra en galego, en vocabulario galego, sería encadernar, de facer cadernos, encadernar. É dicir, prefixo en, raíz da palabra lexema cadern e sufixo ar, encadernar. Libros e aprender idioma galego. E ese como é unha conxunción copulativa que une un termo con outros, encadernar libros e aprender galego, non levaría acento. Lembrádevos que xa falamos sobre isto en outras ocasións. O único que se acentúa en galego é a terceira persoa do verbo ser. El ou ela é. Ou eso é, eu que sei. É moi complicado falar de barallete. Ese sí que levaría acento, pero todo que sexa conxunción copulativa, é dicir, unha palabra que nos axude a unir a termos, que é esencialmente para o que utilizamos, o conxunción en galego non leva acento, vale? Os ferreiros, dinos Blanca, os ferreiros debémoslle a creación dun instrumento musical, a arpa de boca. Fíxate, non sei se queres falarnos sobre a arpa de boca, moi ben traído tamén Blanca, pero xa vos adianto, alerta spoiler, que teremos unha sesión sobre música. Non só sobre música tradicional, senón tamén non só sobre historia, da música, senón tamén sobre música e instrumentos tradicionais. Polo tanto, nas vindeiras semanas tamén poderemos acceder a estes coñecementos musicais. Moi ben traído tamén, Blanca. E xa as últimas, para ir rematando, que non sei se igual xa non hai nada máis, pero como nos queda así un minuto, como nos quedou un minutiño, pois damos paso
o último. Laura Iglesias, dinos, traballo cos... grazas que non lo aclaras. Traballo cos tecidos humanos e o seu procesamento no laboratorio de anatomía patolóxica no hospital público. Carai, con razón non coñecía eu, non escoitara falar da túa profesión, e quizáis porque o eido da anatomía patolóxica me queda a desmán, non estou nada especializada neste campo, pois ao mellor afortunadamente, non? Fixadevos que xusto era a pregunta que lle facía a Laura anteriormente. Unha cousa, Laura, neste caso, no que nos escribes, que está moi ben, temos que facer aí unha contracción. Na segunda e na terceira palabra, traballo, en lugar de con e os, unimos as dúas e quédanos cos. C-O-S, traballo cos texidos humanos e no seu, supoño, ou no seu procesamento no laboratorio de anatomía patolóxica. Ese en o seu tamén estaría mellor ou máis correcto, ou correcto directamente, no seu. Outra vez temos unha contracción, en máis o fai unha palabra diferente que é unha contracción porque é a unión das dúas e sería no seu procesamento no laboratorio de anatomía patolóxica. Así estaría perfectísimo. Desculpade. Vale, eu penso que xa non temos tempo para máis, así que chegamos un día máis ao final da nosa sesión. Espero que desfrutarades destas 2 horas, que consultedes o material que tedes a vosa disposición na web de Galicia Aberta e que se tedes calquera dúbida aproveitedes esta semana para tomar nota dela e remitirma a través do chat o vindeiro martes. Pola miña parte, nada máis, moitas grazas por estar un martes máis aquí comigo, con nós, e agardo que vos vaya moi ben o que vos queda de tarde, o que queda de semana, e vémonos o vindeiro día, martes, a hora de sempre. Saúdos! Se és unha persoa galega de avanzada idade que vive no exterior e estás a atravesar momentos difíciles, temos unha mensaxe para ti. Non estás só. A Xunta de Galicia ofrece axudas económicas para quen precise de apoio en situacións de precariedade, enfermidade, violencia de xénero ou dependencia. Podes solicitar estas axudas no prazo de 2 meses tras publicarse a convocatoria. Para solicitala, visita as nosas delegacións de Bos Aires, Montevideo ou os centros galegos de Brasil, Cuba e Venezuela. A Xunta de Galicia está aquí para axudarche.